Ola, eu son Sara, eu sou técnica de desenvolvemento aquí en Amicos. Traballo fai 9 meses. A miña labor principal é máis ben directa coas persoas usuarias. É un mundo que descubrín moi novo, gracias a esta oportunidade que se me deu a nivel laboral, e que é maravillosa, porque a pesar de nunca haber tocado o tema da discapacidade, concretamente da intelectual, permitiuseme coñecer non solamente este ámbito, sino todo o que me aportaba a min persoalmente. A asociación fai unha labor moi bonita a nivel social, porque grazas á cantidade de proxectos no que está desenvolto, hai unha oportunidade non solamente ás persoas do centro a ver que eles son capaces de desenvolver calquera actividade que calquera persoa que non ten ningún tipo de dificultade tamén son capaces de levar a cabo e, ademais, dá a posibilidade de que a sociedade coñeza este ámbito que é, basicamente moi descoñecido e, ademais, que permite que coñezcan este mundo e, sobre todo, aos nosos chicos e chicas, que, ademais, son persoas que agradecen moito todo o que se fai por eles. Nos dicimos que somos unha gran familia, entonces non solamente co noso equipo, os nosos superiores, sino tamén cos chicos e coas chicas. Tuven a oportunidade de viaxar a Huelva, un dos proxectos que era de considerar el lixo mariño, entón estou máis concienciada coa labor de reciclaxe e do cuidado do medio ambiente e, claro, a min apasioname e aprendo moito con eles e deles, porque ao final, volvo a dicir, eu son nova, entón este proxecto xa se levaba a cabo antes, entonces aprendo un montón de cousas e vexo o gran coñecemento que eles e elas teñen, ao final. Despois do viaxe, que foron 9 días, é verdade que recibironme cos brazos moi abertos e botáronme de menos e sentir eso foi moi bonito. Eu animo a todo o mundo do ámbito social que veña, porque vai recibir un apoio grande por parte de todas as persoas que traballamos aquí, axúdanos, temos sempre os brazos abertos para acompañalos no seu día a día e, sobre todo, os chicos axúdanos no noso día a día e dannos moito cariño e recompénsanos todas as cousas que facemos por eles de unha maneira moi grande.